que no ve todo gris, como se todo estivese perdido e as cousas non tivesen remedio. En cambio, hai outros que ven todo de cor de rosa, como se todo fose perfecto e non precisase mellorar. Pero o que hai que ter en conta é que ás veces algo negativo trae consecuencias positivas. Por exemplo, Quedar no paro é negativo, pero ter todo o día para as túas cousas é positivo. E que alguén tropece cunha tona de plátano é negativo, pero a risa que dá é moi positivo. Ter que aturar os teus compañeiros de piso é negativo, pero... é negativo. Non ter un can é negativo, pero non ter que ir traballar é positivo. a cousas como a esas son as que me refiro eu. O correcto é situarse entre os dous extremos, no punto intermedio. Equilibrio. En realidade consiste en saber calcular, en saber botar as contas, que cantidade de sufrimento a cambio de que beneficio. Por poñer un exemplo práctico que veremos dentro dos minutos. Imaginade a típica aposta do típico machiño. Canto apostas a que son capaz de ligar coa primeira rapaza que entre pola porta. Ser tan repugnantemente machista é negativo. Pero a posibilidade de ver a Fran facendo ridículo é moi positivo. Eu nunca fago ridículo. Técnicamente, se a aposta consiste en ligar cunha rapaza escollida ao azar, hai moitas posibilidades estatísticas de que a rapaza... Sexa unha psicópata. Hai algo no capítulo de hoxe que me cheira a can. Fran! Fran! Va que non sabe o que teño aquí. Empezamos ben. A ver, que... Non, home, así non vale. A culpa é miña por preguntar. A ver, dame unha pista. Grazas a isto, pasei os momentos máis especiais da miña vida. Ah, xa sei, é un animal da granxa. É moi chistoso, pero non. Fran, isto é o mundo aberto ante ti. Podes voar, cruzar os mares... Sebas, nesta casa non se admiten drogas. Fran, dame! Tachán! É un Cinexin, O que é unha pasada. Sí, xa podemos tirar co vídeo, co DVD, coa PlayStation, porque temos un Cinexin. Sí, pero non hai nada como estar nun cuarto cos teus amigos. Apaga a luz, darlle a manivela, sentilo clac, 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 e ver eses bichiños de cores movéndose diante túa. Sí, recoñezo que é moi excitante. Cando tes 8 anos estás colocado de Fanta Limón. Esos momentos nunca se esquecen, Fran. Ali estábamos, no alpendre. Eu, os meus amigos... e Lu. Luci tamén. Claro, cando viña a pasar os veráns a vila. Pasábamolo de medo. Pregúntalle cando veña. Ou non! Moito mellor. Imoslle dar unha sorpresa. Sebas, o de que tías parvo non vai ser ninguna sorpresa para ela. Imoslle facer un pase. Xa verás. Ai, que recordos. Vais emocionar. Clac, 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 clac. É que non o podo resistir. Clac, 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 clac. Clac, clac, clac. Xa estou aquí entre sen chamada. Non esperaba este cambio de plans, contando as voltas que dá o corazón, xuntos nun cuarto sen ascensor. Mil escaleiras que baixar e subir, 1001 días para descubrir, sempre mellor sen contigo alrededor, xuntos nun cuarto sen ascensor. Dime aonde encontrarás na igual, que voy a pensar, contando as voltas que dá o corazón, xuntos nun cuarto sen ascensor. Ti entras aquí como me chamo Fran Torres. Fran, valos carallar, Ai, estas películas son moi sensibles. Dame as pilas. Anda, as pilas! Ai. Pensabas que non me había acordar, Esta broma sempre lle la gastaba aos meus amigos. Sempre lles dicía que non había pilas. Non sei como deches chegado vivo aos 12 anos, Apurade que xa estás subindo as escaleiras. Xa está. Así non é, Fran, puxeche a película do final. Aina que rebobinar antes de metela. Xa o fago agora. Ai, Fran, valos carallar, estás dando a manivela ao revés. Sebas, este cacharro está feito para poder darlle do dereito e do revés. Para poder así ver as películas para diante e para atrás.
Anda. Oh, mira ti, eu perdendo isto durante todos estes anos. Se fose só isto que perdechas ti, Sebas. Ei, apurade que xa está aí. Apura, Lucía. Podías me botar unha man, non? Igual así subía máis rápido. Veña, que xa levamos un anaco esperando por ti. Pois eu non dou subido as escaleras máis rápido, niña. É que os rapaces teñen unha sopa xa preparada. Ai, non me digas que pasaron a fregona. Moito mellor, xa verás. Ai, espera, que che teño que tapar os ollos. Que ollos tapados. Ai, que divertido. Como cando era pequena. Non o sabes, ti. Veña, veña. Ai. A ver, cal é esa sorpresa que me tedes preparada? Telo que adiviñar. Vouche dar unha pista. Non, non. Non, ese ruidiño non pode ser. Un cinésing. Sí! Que recordos, A mí o que máis me gusta é o rato Vicky. Sí. Ai, cala, Ana, que non me deixas seguir o argumento. Non é problema, Doulle para atrás e xa está. Porque sabíades que se lle pode dar para atrás en que pase nada? Lu? Sabías que se lle podía dar para atrás en que pase nada? Ah, que non, Oi. Oi. Que lle pasou ao meu cinesín? Como puidestes? Lucy, foi un accidente. Estas películas son moi sensibles. Fuches ti, non? Fuches ti? A ti non che chegou con cando éramos pequenos? Pero, Lucía... Pois daquela ben que pasaba. Sebas! Diego, temos que apurar se non queremos perder a mesa no restaurante. Ana, pero que fas? Non sei, poñe a chaqueta. Aparta. Non, para outro lado. Ah, sí, muller. Que non me deixas ver. Diego, que miras? Se a mancha de humidade na parede aumenta de tamaño, que se perdo a referencia, Diego, isto non é normal. Últimamente estás tan apático que xa nin te molestas en poñer a tele. Para que? Para ver un grupo de preguiceiros que están metidos nunha casa e que pasan o santo día rañando a barriga no sofá. Paso. A mí esa xente dame noxo. Tes razón. Hai che cada prea polo mundo. O que che eu diga, Diego! Non me deses esos sustos, Ana, que me faz perder a postura. Pareceme que temos que falar do teu problemiña, Diego. O do traballo. Se eu non teño problema ningún co traballo, Ana. Só faltaba. Como os vas ter se non tes traballo? Ai, é moi aguda. Non podes botar o día así, Diego. Tens que facer algo. Xa fago, non se explique que estou comprobando se a mancha esa aumenta ou non aumenta. Algo de proveito. Seguir a evolución da humidade na parede non é de proveito. Non! Xa. Xa está. Pois entón podo comprobar se o goteo da billa do baño. Diego! Tampouco. Ana, que non me deixas opcións. Nen as manchas de humidade, nen o goteo da billa do baño. Esperta! Hai outro mundo fora desta casa. Aproveita que agora non traballas para facer esas cousas para as que nunca tiveches tempo. Como pasar ao ordenador as notas cos comentarios de agradecemento dos meus asegurados. Non! Esquece dunha vez o traballo que tiñas. Busca algo diferente, algo novo. Para que? Se eu non vallo para máis nada que vender seguros. E calcular se a mancha de humidade na... Xa está ben, Diego. Ti podes triunfar no que te propoñas. Recupera algunha antiga meta, non sei. Se cadra houve un día antes de que os seguros entraran na tua vida no que tiñas algunha afección. Todo o mundo ten algunha afección fora do traballo. Algo que lle guste facer e que mesmo faga sentir ben aos demais. Por favor, Diequiño, dime que non casei cun home tan patético que non ten máis paixón na vida co traballo. Non, muller, por favor, que eu sempre tive afeccións. Como a... Ois, para min que a mensa está indo máis, porque... Mira, máis se vale pensar pronto algo e abandonar esa parodia de existencia que levas últimamente, Ou que? Ou vaite facendo ao sofá, porque vas dormir aí moitas noites, empezando pola doxe. Ai, Lu, que che pasa co cinesín? Se viñas non quero falar diso. Punto.
Cambio de tema, que lees, Fran? Deportes. Os futbolistas sí que saben vivir de carallo. Traballan 2 días a semana cando lles cadra e despois a vivir do conto. Sí, como a ti. Perdón, non é o mesmo. Que ti non traballas nin 2 días a semana. Pois é o que lles envexo aos futbolistas e o das tías. Teñeras a patadas. Louras, morenas, altas, baixas, fracas, máis fracas, aínda máis fracas, anoréxicas. Toda unha variedade, vamos. Pois eu niso sí que non, mira. Pero que dis, Fran? Eses tipos ligan con quen queiran. Sí, pola pasta, e por saíren nas revistas e na tele. O meu sí que ten mérito. Si, que algunha rapaza está disposta a que vexan contigo, iso ten mérito, é certo. Apostamos. O que? A que son capaz de ligar a calquera rapaza. Ja, ja. Ja, ja, e ja. 100 euros por cabeza. Feito. Vale, vale. Cales son as condicións? Pois que teño de prazo unha... Non, 2. Mellor, 3... Días. Pensaba en semanas, pero vale, por mí non hai problema. Ah, e a rapaza? Pois a primeira rapaza que entre pola porta do bar. Feito. Empeza a aposta. Recorda as túas palabras. Unha aposta é unha aposta. Entón agora só hai que esperar a primeira rapaza que entre pola porta, non? Ai, que nervios! Sí, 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 sí. Cortas están para pasar, non para quedar no medio. Maleducado. Tiña razón. Que nervios. E se apostamos mellor a segunda rapaza que entre? Ánimo. Ai, ates, Bertín Osborne. Amor. Esa non vale. Ben vedes que ven cargada de bultos. Seguro que está de paso nin sequera queda por aquí. Que se non fose por iso, por mí non hai problema, eh? Unha aposta é unha aposta. E por que non lle preguntas a ela? Aí a tes, Fran. Un con cara de parvo, outro relambido e a tipa toda estirada. Así sodes vos. Perdoa, que somos nós quen? Os meus veciños. Que? Acabo de alugar o quinto do edificio. A caseira dixo que me deixaba as chaves no bar. Unha cousa, é quen che dixo o do parvo o relambido e a estirada? As chaves. Grazas, Raúl. Pois xa que imos ser veciños, estaría ben que nos coñecésemos un pouco, non? Quen sabe? Poderían xurdir grandes amizades. Que queres que che poña? Cubata de ron. Teño a gorxa seca de barrar como a malón do taxista. Pomo en vaso de plástico, que teño que ir para casa a desfacer as maletas. Eu marcho, que teño moito que estudar. Ánimo, Fran. Vas para casa? Pois ala, veña, tirando para arriba. Ai, por certo, non me presentei, verdade? Chámame Rosa. Menos mal que me dei de conta, se non había de pensar que son unha maleducada. Ai, gracias, nena. Ai. Ala. Hasta logo. Mira, Franciño, unha cousa que che quería dicir. Que se non fose polo que me vou esmendrellar con isto, daríasme pena. E recorda, Francisco, que unha aposta é unha aposta. Que acabas de perder. Fran facendo parvo dunha maneira. Como sempre. Non, desta vez moito máis. Era para velo. Pois non estás ti para falar moito do tema. Que tema? Non sei. Unha rapaza de 20 e pico anos que bota a correr ou ver un cinexín. Muller, se ainda fose unha película de Garci. Mellor cambiamos de tema. Vale. Falemos de outra cousa. Non, isto é máis divertido. Contame o que che pasou. Non, non che conto nada. Isto xa quedou no meu pasado e non teño ganas de volvelo vivir. Un trauma de infancia. Contamo. Que non? Ata logo. Hola. Que é isto? Estiven pensando no que falamos onte, o de recuperar un antigo soño. Sí. Pois a verdade é que eu sempre de pequeno tiven unha afección que... Non, pero é unha parvada. Vas te burlar de min. Ai, non, Diego, claro que non. Ti ben sabes que eu creo en ti. Deixa sair a luz que levas dentro. Pois é unha habilidade especial que xa tiña de cativo. Eu sempre pensei en dar o paso adiante algún día. E por fin chegou o teu momento. Ai, de que habilidade me falas? Humorista. Non ves como son bo? Non falarás en serio. Por suposto que sí. É o meu soño da infancia. Pero, Dieguiño, se ti é o home con menos graza que coñezo. Pois na última cea da empresa ven que rían coas miñas imitacións de Martínez, eh? Non, Diego. Rían de verte facer o payaso totalmente borracho e co petrina aberta. Tamén eu riría gusto se non estivera morrendo ca vergonza. Pero, Ana, ti dixéchesme que eu podía triunfar no que me propuxese. Ti crees en min, verdade?
Home, eu supoño que sí. E vasme apoiar, verdad? Claro. Que hai na caixa? Documentación. Porque isto non vai ser un hobby pasaxeiro, non. Todo o contrario. Voume consagrar a nobre arte de facer rir. Así que fixen unha selección dos meus ídolos. Os grandes mestres do humor. Bigote Rocet, Arévalo, Marianico el Corto, Los Vinqueros, películas de Jaimito. Ímolo pasar de medo, Baixo o coche polo resto do material. Mais, Diego, pensas en serio que esta é unha boa idea? Ana, eu son un bo vendedor e se fai falta tamén son capaz de vender chistes. Era un tío tan feo que era... Un día, dame un día e xa verás como fago escachar de rixa a xente. Voume facer de ouro. Vou gañar máis pasta co xastre de... Co xastre... Non era un xastre, era... Vou gañar máis... Voume forrar. Sebas, teñoche que confesar unha cousa. Estou moi preocupado. Polo de ter que ligar a veciña para non perder a aposta. Non me extraña, Fran. Non, por iso non. É que normalmente son eu que mete a xente neste tipo de movidas, non ao revés. E iso é o que me preocupa. Ai, iso é o que te preocupa. Pero ti fixaste ben en Rosa. Home, non é que a rapaza me esperte sentimentos moi románticos. Mais ben ao contrario. Así que temos volver atrás, Mellor, moito mellor, 100 euros. Non me penso volver atrás. Eu son un profesional da conquista, das apostas, e vou non conseguir. O que tal é rir cando me teñades que pagar ese pastón. O que pasa é que despois de ligar con esa seguro que teño que gastar todo en terapia. Iso non o dubides, Fran. O único que lamento é ter que xogar así cos sentimentos dunha persoa. Seguro que esa rapaza ten o seu corazonciño. Carai, tes razón, Fran. Parece mentira que fixéramos unha aposta tan cruel. Sobre todo Lu, porque eu son un irresponsable, pero Lu non ten excusa. Non se pode xogar así cos sentimentos das persoas. Iso doe moito, Fran. Como dis, especie de verme? Ois, a mí non me colgues porque che saco os ollos. Como, home? E por riba chámame desde o móvil. Claro que me sabe esta hora. Pero seguro que o sabe. Ramiro, se cadra fun un pouco brusca demais. Non tes nada por que preocuparte. Compréndote perfectamente. Enfadada? Eu? Non. Tes que entender que o único que quero é dar sacado todo iso que levas dentro. Pobriña, é moi sensible. As tripas! Iso é o que che vou sacar. Monte de merda! Por se non o sabes, coñezo xente que parte perras por 30 euros. E volveme colgar. Usted non sabe con que me está falando. Se cadra non é moi dada a sufrir. Rosa, canto me alegra que viñeras. Precisamente estaba eu falando con Sebas que estaría ben que nos coñecéramos un pouco, non? Así, ir tomar algo, en plan veciño, xa sabes. Va que sí, Sebas? Home, exactamente. Víchelo, que che parece? Que ben. Invitades vos? Sí, claro. Pois preferiría que me dese de los cartos. Poñemos que son un par de garimbas, 2 tapas, non, 3. Ir a uns garitos, os cubatas, o tabaco, así a ollo eu diría uns 15, non. Por aí 20 euros os que iades gastar en min. Págalle, Fran. Págalle que marche. Cando me queirades invitar outra vez, chamade. Hasta logo. Pero esta tía de que vai? Fran, pensa ben, só perdiches 20 euros. Rosa dame moi mal aquel, dame medo. Tranquilo, Sebas, non vou ter compaixón. Voulle atopar o corazón, sai que o ten, e voullos naquizar. Neste edificio vai haber máis choros que en Riazor o día que Jukic fallou o penalti. Esta tía vai saber quen é Fran Torres. Por certo, xa sei a que viña. Onte deixei unhas bragas a secar na venta e agora non están. Pois non as veríades, verdade? Non. Ah. Sebas, tesme que axudar con Diego. Sí, claro, como non. É que metín moito a pata. Díxenlle que agora que estaba no paro que recuperase algunha bella afección. Iso está moi ben, sí. Sí, xo sei. O problema é que el quere ser humorista. Ai, mola. Humorista. Unhas risas aí. Pero que dices? Sebas! Ai, que? Estou che pedindo colaboración para axudarlle a Diego, por favor. Vale, non, pero primeiro deixa que acabe coa chamada, porfa. Grazas. Perdón, é que tiven que cambiar de orella. Por suposto que imos pasar de medo.
Claro que vou quedar ata o final. Non lle teño que pedir permiso a miña nai. Case nunca. Espera un momento. Lu! Estou falando co rapaces da vila. Que pasa, Lu? Non nos recordas? Os da banda da vila, os Vilas People. O Pantera, o Mani, o Marquiños. Están todos ao teléfono. Queres falar con eles? Non, é que estou ocupada. Como? Ah, non, a min a data tanto me ten. O importante é facer un paseo de Cinexin como nos vellos tempos. Agora yo digo. Lu, que se te apuntas ao paseo de Cinexin. Que? Rapaces, mellor chamo máis tarde, vale? Ata logo. Pero, Lu, que che pasa co Cinexin? Era a ocasión perfecta para vernos todos outra vez, caramba! Ti ben sabes que a mellor terapia consiste en falar dos problemas. Nós podemos te axudar a superalo. Sí, creo que sí. É que me dá moita vergonza. A ver, é que para min ver as películas do Cinexin é recordar aquelas películas e aquela manivela. Donald, por fin! Sebas! Quítame o pato Donald de diante, Sebas, pareceme que xa comprendo o problema de Lucía. Ai, sí. Está traumatizada coas películas da Disney. Disneyfobia. Algo así. Mickey Mouse, Peter Pan, Pluto, de alguna maneira provocanlle un pánico incontrolado. Pero iso non ten sentido, Ana. De pequeno ría moito cando pasábamos estas películas. Ademais, son uns bichiños moi simpáticos. Aí sí. Ratos que teñen cans como mascotas. E que me dis de Mini? Vai en pelotas, pero en cambio leva guantes. Home, visto así, sí que dá un pouco de repelús. Mini vai en bola. Hai que axudarlle a Lucía. E Diego tamén necesita axuda. Por onde empezamos? Por Diego, ele está máis grave. Mira que quere ser humorista. Fala con el, vale? Vale. Sí, vale. Hola, Mini. Sí que vai en bolas. Entón outro vendedor díxolle: pois vai no vender ao Polo Norte. Campión! Ai, Diego. Ai, para que non podo. Entón gustouche. Dime a verdade, Un show bárbaro, Diego, é unha pasada. En serio? Pois eu noteime algo tenso, E embarulleme un pouco na historia do vendedor de pólizas. Pois ni se notou, quedouche moi espontáneo. A imitación de Martínez, gloriosa. Iso que non o coñezo, que se non morro coa risa. Vaya, pois grazas pola tua axuda, Sebas. Mira, en canto número estea preparado pro gran público, e te invitar a velo en primeira fila, E por que vas a esperar? Telo que estrear agora, cando está fresco. Non sei, ti pensas que estou preparado? Mira, Diego, vin todas as películas de Bud Spencer e Tennessee Hill. E sei recoñecer un xeño de humor en canto o vexo. Home, pois, visto así... Que carallo? O mundo é para os valentes. Así se fala! Arévalo, que te has feito un arévalo. E agora, se me permites, vou seguir coa miña preparación. Os bons humoristas nunca deixamos de ensayar. Que profesional. Sebas. Xa falaches con Diego. Diso veño, e tranquila, non te tes por que preocupar. Ai, menos mal. Convenciches de que esquecera esa estupidez. Non, o seu número é increíble. O que? Había tempo que non ría tanto, Ana. Pero que dis, Sebas, iso é imposible. Diego é a persoa con menos sentido do humor que vi na vida. Pero como dis iso? Ai, Ana, debías de confiar máis no teu home, Perdón. Será que ao levarmos tanto casados non me decato da súa valía. Pensa que ti podes gozar do seu talento todos os días. Ai, Ana, como te envexo. Esti, Ana, corre que vas perder o principio de toda a Academia de Policía e aluguei as 8 partes. Ai, Fran, para un día que pola mesa falo mal. Non ves que só puxeches 2 pratos? Queresme dicir algo? Imbécil, non é para ti. Estou tendendo as miñas redes. Rosa, Invitaches a Rosa a unha cea romántica na casa, E onde queres que invites? É onde me deixou seco. Chulearme a pasta. A min nada menos.
Pero non estás facendo ben, Fran? Parece mentira. Non ves que na casa non vas ter intimidade? Sí que vou ter. Por que ti vas marchar? Eu para onde? Sinceramente, querida, non me importa. Só sei que é un sitio suficientemente lonxe como para que non me estraguen os plans. Pero é que eu xa estive perdendo o tempo con Diego. Ai, tiñalo que ver, É un fenómeno. Uns chistes, unha cousa aí. Ai, Fran, que teño moito que estudar. E a deitarme cedo, Fran. Eu teño moita pasta investida nisto, así que fora. Ti tamén vas becear? Supoño que verá para todos, non? Non. Sebas xa marchaba. Ai, comida quente. Hai que ter conta coas candeas. Poden prender no mantel. Pero a pitanza ten unha pinta macanuda. Ai, por que non quedas só? Veña, Fran, pon outro prato. Isto sí que é un recibimento, non como no sitio onde vivía antes. Sí, na cova onde vivías antes. É que Fran é moi desinteresado. Hola, rapaces. Que faste aquí? Non tiñas que estar traballando? É que non me encontro nada ben e Raúl mandoume vir para casa. Que ben, porque no meu ele era o único que faltaba xa. Dixo que igual pechaba antes o bar e que viña a ver como estaba. Contigo che pasa que estás escuálida. Como un pouco. Non me encontro ben e non teño fame. Mellor vou para a cama. Lu, e perderes esta magnífica cea que Fran lle preparou a Rosa. Non serás tan parva, non? Non é un churrasco, pero teño comido ranchos peores. Ribeira Sacra. Isto como entra ben é con gasosa. Ai, tes razón. Sería un desprezo pola miña parte, non? Vou quedar. Fran, é unha pitusa. Oh, dúas. Que si son tres. Como que non se pode poñer? Pero vostede sabe quen son eu. Bo, facerme perder o tempo así, Con quen falabas, Diego? cos expelidos este do Liceo de Barcelona, que me poñen excusas. Claro, como non son catalán, Oh, Diego, isto? é o meu currículo, acabadiño de imprimir, que che parece? Será un chiste, non? Porque pareceche demasiado formal. Fixen varias probas máis, pero... Non é iso. É só que hai algúns datos que non me cadran. Como cales? Por exemplo, cando estiveches ti 2 semanas actuando no Teatro Real de Madrid? Muller, iso ten parte de verdade. Estivemos o verán pasado facendo cola para coller entradas. Sí, 2 horas. En serio, a mí pareceronme semanas. Isto non é serio, Diego. Nunca vin tal colección de trolas. Mira, Ana, todos os humoristas exaxeran un pouco no seu currículo cando empezan, é normal. Pero a ninguén lle importar unha mentira máis ou menos en canto vexan o meu número. Diego, non pensas que debías de tomar un pouco máis de calma? É maravilloso que te esforces a túa faceta artística, pero... Estaste facendo demasiadas ilusións e podes acabar levando un pau. Pois a Sebas gustoulle moito o número. Xa, pero se cadra deberías buscar opinións un pouco máis especializadas. E para que necesito máis opinións cando sei que podo contar coa túa confianza? Porque podo contar coa túa confianza, verdade? Diego, esa non é a cuestión. Para min si, é que era unha resposta clara. Por favor, Diego, non me obrigues a contestarche a iso. E por que non? Ah, xa entendo. O que pasa é que tes celos do meu talento. Outro chiste, non? Non disimules. Levas anos intentando triunfar coas túas trapalladas e cando por fin sabemos quen é o verdadeiro artista nesta casa, pois tes medo a quedar nun segundo plano. Diego, eu só quero o mellor para ti. Pois deixame en paz que eu vou arrasar. Mira, vou fazer máis cartos que a unha prostituta nun... Non era prostituta. Vou fazer máis cartos que unha monxa... A monxa da... Voume forrar. Puro talento. Sí, señor. Estaredes contentos, non? Entre todos conseguimos estragar o plan a Fran. Ai, se te refires a de Rosa, infórmoche que chegaste sueño para estragar en los planes. O meu plan era perfecto. Unha cea privada, e insisto, privada, nunca falla para conquistar unha tía. Claro que ti, que vas a ver diso. Se cadra Rosa non é unha tía. De confirmarse ese dato, quero que saibades que vos penso cobrar o dobre por liarme con ela. Sexa o que sexa, fuches ben pailán. Tiñalo que ver, Raúl. Ai, Rosa, que guapa és. Ai, que a gusto estou ao teu lado. Que queríades que fixera con todos vos ali ao redor? Así non había maneira. Ay, para min que seiches gañando, Fran, faime caso. Unha aposta é unha aposta. É unha cita íntima é todo o que necesito para conquistar a esa... a Rosa. Unha cita, só unha. E a miña maquiavélicamente xa está pensando a maneira de conseguila. Ois ti,
David, que faz esta noite? Estupendo, ás 9 paso a buscarte. Podes saber onde ides? Necesito un acompañante para unha festa. Van a actuar algúns dos meus representados. Representados. Non me lo dixen. Son representante de artistas. Pero dos vos, Así que se algún día queredes facer unha festa ou precisades un trasplante de órganos, falade comigo. Ei, unha cea coa farándula. O meu plan funcionou. Que plan, Fran, se foi todo unha chiripa. Adeus, amiguiños, este é a miña noite. Hola. Raúl, ti é o meu home. Ui, grazas, pero non. Quero que me deixes actuar no Boulevard. Facendo que? Facendo rir a xente. Ah, vas facer un striptease. Permiso denegado. Perdoa, pero non. Vou facer un número cómico. Un monólogo humorístico. Perdón? Diego é un humorista de carallo, tiña lo que ver aí. Dices cando fago de... Non ves como son bo. Mira pro rapaz. En serio, Diego, vas subir a un escenario a contar chistes. Sí, claro, vai ser un espectáculo... Sorprendente. Xusto. Que dis? Podo actuar aquí, estrear aquí o meu show? Claro, Diego. Home, como non? Se queres que nos riamos de ti, rímonos de ti. Non, de min non, Comigo. O que ti digas, tío. O que ti digas. E cando faz iso? Da monxa e do plátano. Ti podes ir parando, Ai, que tío! Lucía, xa sei o motivo do teu problema. Pero non teño ningún problema. Parece mentira que estude psicoloxía. Claro que despois a carreira vai como vai. Estou falando do teu pánico cinexin. Xa sei por que lle tes medo. Sí. Só me teña que fixar un pouco para saber por que lle tes esa fobia. Era evidente. Pois mira, case un alivio poder comentar isto con alguén porque me estaba roendo por dentro. Se case esquecera o trauma do cinexin había anos, pero se viñas, apareceu co aparello ese... Tranquila. Estiven consultando en internet e non é a única. Pásalles o mesmo a moitísimas persoas. Mesmo hai foros sobre o tema, mira. Ana, que é isto? Pois máis casos como o teu. Xente que lle está en pánico ás personaxes da Disney. Mesmo atopei o caso dun home do Bierzo que vive cheo de medo desde que vi Pinocho. A niña, eu non lles teño fobia aos debuxiños. Ai, non? Non. Mira, voucho contar, pero tesme que prometer que non o vais a ver ninguén nunca. O caso é que... Que festa máis divertida. Rin tanto que mañan vou ter que cambiar as bragas. Unha cousiña, eses dous tipos que vomitaban eran amigos teus? Chámanos porque animan moitas festas. A xente acaba apostando para ver cal é o primeiro en cargo. E outra cousa, ti sempre bailas así? Sí, quedas moi a gusto. Eu chamo baile de alivio vaginal. Mira, Rosa, temos que falar. A idea de sairmos xuntos non... A idea de sairmos xuntos está moi ben. Creo que entre ti e máis eu están facendo certa química, non? E te témolo que repetir. Tampouco te tires, Pero se xa valeo que non somos siameses. Hola, Rosa. Que química, Pois sí. Se resulta que ao final vas botar moza e todo grazas á nosa aposta. Porque esta rapaza xa está no bote, non, Fran? Estás facendo un pouco a dura, pero sí, prácticamente sí. Un día. Quedache un día para que expire o prazo. Un día. Eu isto xo tiña ventilado en 5 minutos. O que pasa que así damos un pouco de emoción. Claro, Fran. Un día mi madriña, como non de apurado, vou ter que empeñar... algo de Sebas. Diego, o teu público está esperando. Estou mal aclimatando a sala. Este é un espazo novo para min. Que? Xa sei que paso media vida no bar. Pero agora mesmo pareceme que é a primeira vez que estou neste sitio. Tranquilo, Diego, iso chamase medo escénico. Faiche falta un amuleto. Amuletos? Non me dixeche nada de amuletos. Todos os grandes teñen un. O teléfono de Gila, a choca de Miliquito, o zume de laranxa de Eugenio. Merda, é certo. E agora que fago? Ai, se non chegase por min. Tachán! Isto que é? O teu amuleto, o que che dará ese toque persoal á gaitiña. E que fago? Rapo media cabeza e fago a competencia a Carlos Núñez? Non, home, isto é para que des un pitido despois de cada chiste. Toma, para ti para sempre, cada Diego. Vale. Hola. Boas, benvidos a todos. Eu son
Eu son Diego. Supoño que moitos de vostedes me coñecerán pola miña anterior etapa como vendedor de seguros. E falando de seguros, a ver se recoñecen, a ver, quen é este? Non o pillades. A ver. Martínez! Oi, o mundo dos seguros. Unha vez un tipo conseguiu facerlle un seguro á Torre Eiffel. A de París. Pero esqueceulle facer unha cláusula de actualización en función do IRPF. Que burro, non? Este eran dous fulanos que van pola rúa, non? E un dillo o outro que... Unha cabina de teléfonos con 50 chineses xogando... Diego, saca gaita. Mira que lle dixen que nada de striptease. Espero que o que teñas que dicirme sexa importante. Estábame depilando e deixei unha perna pola metade. Pasa, Rosa, pero o que che teño que dicir é mellor que sentes. Verás, é que penso que ti és unha rapaza sensible que me pode axudar con certas dúbidas que teño. É que, verás, coñecín unha rapaza e... Isto dame moita vergonza, pero... Coñecín unha rapaza e gústame moito, pero non sei como dicirlo. En realidade, non sei se saberé utilizar correctamente a palabra amor. A palabra amor? A ver, amor, amorfa. É mellor que simplifique. Pois acaba rápido porque me está proendo de carallo. Acabo enseguida. Rosa, ti crees no amor á primeira vista? Ti normalmente és así. Eu che contás. Sabes, isto recórdame unha vez que apostei con outro tío a que non era capaz de liarme co primeiro fulano que entrara Que estás insinuando? Rosa, estásme ofendendo. Contigo non hai maneira, así non fago nada. Nada de que? Nada de nada. Así que querías tema. Pois se todo isto era por sexo non tiñas máis que dicilo. Que faz? Quítatame de enriba. Como? Que a min o sexo sen amor é que non me vai. Lamento moito, Rosa. Sinto ferir así os teus sentimentos, pero que eu penso así. Perdoa por facerte sufrir. Miña xoia. O sexo sen amor non me vai. ¿Qué? ¿Está Diego? Está así. ¿Puedo ver? Gracias. Velaí o tes. O resultado de meterlle paxaros na cabeza. Hola, Diego. Trouxenche flores. Nin sequera probache a infusión que che preparei. Deixademe en paz, por favor. Necesito estar só. Oh, veña, non o tomes así, O show foi fantástico. Ese cadro público estaba un pouco frío. Non me fales do público, Ingratos. Unha vida dedicada ao espectáculo para que me desprecen así. Non te poñas melodramático, Diego, que preparache o número en 2 días. En fin, se cadra o meu humor é demasiado avanzado para esa chusma. É como a darlle pan a que non ten dentes. Que? O que o es? É unha arte que só poden aprezar padales exquisitos. Xente como a Sebas, ou como a eu mesmo, amantes do humor sofisticado. Xa vexo, sí, señor. 2 auténticos gourmets do humor. Veña, Diego, non te podes render as primeiras de cambio. Tens que volver ao ataque. É que non sei en que fallei, Sebas. Mira, botei horas revisando cintas e non entendo, fixen o mesmo que fan os grandes. Un momento, Diego. Mira, o dúo Sacapuntas, os irmáns Calatrava, Pajares Esteso. Non notas algo en común entre eles? Sí, que son uns xenios. Non, home, que son 2!
É certo. E fíxate, sempre repiten o mesmo patrón. Un alto é seguro de si mesmo e outro máis baixo é parvo. Aí estivo teu fallo, necesitas unha parella, un parvo. Iso. Eu podo ser o cómico alto, simpático e elegante. Só me falta outro compañeiro máis baixo, feo, ridículo e sen personalidade. Que? Ti? Eu que? Que ti é a parella perfecta. Ai, mi madre. Xuntos témolo todo para triunfar. Eu son baixo, feo, ridículo e sen personalidade. Claro que sí, és perfecto. Ah, logo son perfecto. Xuntos sabemos arrasar. Ti imaginaste riba dun escenario. Pois... Temos que convencer a Raúl para que nos dé outra oportunidade. Ai, mi madriña. Non sei, eu... Ademais, tendo a ti ao meu lado, sempre podo optar polo mellor recurso cómico. Cal? Ai, o Diego non é para poñerse así, O que quero dicir é que non hai nada mellor para facer rir a xente ca un bola pote. Ai, mi madriña. Que quede claro que opino que isto é unha imbecilidade. Sebas, non te vou enganar. O teu papel non é fácil. Ante golpear e insultar noite tras noite, para que eu leve a gloria toda. É igual. Levo toda a vida sufrindo humillacións gratuitas. Pero desta vez valo facer por unha boa causa. O humor. Toma. Así que ao final sí que che gustan as pelis da Disney. Era cho que me faltaba ter os veciños lobotomizados. Non me gustan, Quero dicir que... Antes sí, pero agora non. É que é difícil de explicar. Todo ben, de cando eu... Que carallo fas ti aquí? Veñoche devolver a cotela de depilar. Por certo, a ver se compras unha marca algo máis suave, porque para min que perdín un par de kilos en cada perna. Pero non che prestei ninguna coitela de afeitar. Pero podes quedar con ela, Quita de aí, hoxe xa non vale para nada, digo eu. Grazas. Está visto que sodes todos unha banda de melindrosos e de rarechos. Nós non somos rarechos, Ai, non. O tipo do bar non di ni palabra. Ti teslle medo Pato Donald. O de teu curmán xa non ten nome. Os de fronte parece sacados dun grupo de terapia. E o de Fran, ese xa é o máximo. Que te pasa, Fran? Ese rapaz é un bocalao. Póñemelle en bandexa. E que fai o tipo? Dicirme que o sexo sen amor non lle vai. Diz que me ten que coñecer máis. Iso é ser raro. Pero raro, ou non? Mas echaste en bandexa. Que queres dicir en horizontal na bandexa? Sí. Sí. E desprezón. Se hai que ser parvo, non? Desaproveitar este corpo a medio afeitar. Sí, un parvo total. A min estes homes tan sensibles é que me tocan os ovarios. As mulleres para iso non temos tantos problemas. Ou non? Non. Claro que non. Nós cando queremos algo collémolo. E tanto ten que estea no seminario, que sexa gay, que teña moza ou que estea na cadea acusado de homicidio involuntario. Nós non temos tantos prexuizos. A que non? Rosa, ti colliches en todos eses casos que acabas de mencionar? O do seminario non, eche difícil pillar un, faltan vocacións. Vamos por él. Atende. Seguramente ya vemos ter que soltar un par de trolas, pero... Vale, home, pois enmascarar un pouco a verdade. Omitir un par de datos. Vale, ti déixame falar a mí.
Mira e aprende. Raúl es un home afortunado. Ai, sí. Claro que sí, es un home novo, atractivo, elegante e cheo de vida. E por se fose pouco, tes un bar estupendo. Ainda que eu diría que lle faltan un par de detalles. Por iso traio aquí unha póliza ideal para estes casos que... Ai, merda, é certo, é o costume. Quero dicir que lle falta un pouco de alegría. E para iso non hai nada mellor que un fantástico espectáculo de humor. A ver, Diego, quedache gana de actuar despois do ridículo donte. Que ridículo, nin que... Houbo certa división de opinións. Diego, case te linchan. Idei unha variante para o número que o vai converter nunha bomba. Non pode fallar. E que variante é esa? Tela adiante. Agora formo dúo con Sebas. Estades de broma, non? Aí estamos. Esa idea, estar de broma. Raúl, eu sei que a túa resposta inicial vai ser negativa, pero en canto deas superado estes prexuicios iniciais, pois vas ver que... De acordo. Veña, Raúl. Veña, vai, Raúl. Como dixeches? Que sí. Sí! Estupendo. Xa verás como non te vas a arrepentir, rápido, Sebas. Vamos a ensayar, Grazas, Raúl. Es un amigo. Eu flipo contigo, Raúl. Valos deixar actuar despois do ridículo donte. Cando era neno e vivía na Argentina coa miña familia, tiña un primo que se chamaba Roberto. Era algo coxo, miope e cunha pouca chepa. Pero Roberto tiña un soño, ser bailarín. Ninguén confiaba nel, normal. Pero un día presentouse a un gran concurso de tango e ese día aprendín unha cousa. Vale, vasme dicir que gañou o concurso contra todo pronóstico e que aprendiches que está mal fiarse das aparencias. Non, quedou d'último e por riba rompeu a cadeira. Vale, entón a sentencia é que, a pesar de perder, o feito de intentalo serviulle como reto persoal e mellorou a súa autoestima. Tampouco, o público burlouse tanto del que colleu unha depresión e suicidouse aos 3 meses. Entón, que carallo aprendiches de toda esta historia? Aquel día aprendín que resulta moi divertido ver xente humillándose en público. Hola, Moreno. Hola, Rosa, canto me alegro de verte. Onde vas tan soiño? O bar ve la actuación de Diego. Estupendo. Imos xuntos e sentamos na mesma mesa. Sentar. Na mesma mesa. Home, sentaremos en cadeiras distintas. Pero se queres, podemos facer outra cousa en riba da mesa. Acabo de esquecer que esquecín a carteira en riba do piano. Do piano. Sí. Por que non vas baixando e colles sitio, Estarei te esperando. Vale. Matado. Ánimo, Franciño, que de peor temos saído. Non podo cos nervios. Este é o momento máis importante da miña vida. Da miña vida artística, por suposto. Eu tamén estou un pouco nervioso, non vayas pensar. Pois non entendo por qué, porque o peso do espectáculo recae todo en min. E os lapotes que me das non contan con que. Sebas, a fama custa. E aquí onde vas a empezar a pagar? Con lapotes. Ánimo, Diego! Vai no precisar. Hola a todos. Benvida a distinguida clientela do Boulevard. Grazas aos requerimentos do público... Ben, grazas a que son unha persoa comprensiva, de novo ante vostedes o espectáculo humorístico de Diego. Agora reconvertido en dúo cómico international. Eu e máis o meu compañeiro... Eu. Non me interrompas aínda e, sobre todo, non me quites protagonismo. Veña, empezamos, Estes son dous fulanos que van pola rúa, non? E dillo un ou outro... Un vasco, un galego e un catalán, non? E entón, o vasco... Para min que non colleron o chiste, é que o chiste, se eu lle dou a este, é chistoso, Miren, miren. Sebas, falla algo.
Hola. Eu non teño nada preparado porque, en realidade, só estou aquí para que este me dea lapotes cando queda en branco. Se tivese personalidade, non estaría aquí, pero é que eu somos así. Un miña xoia. Non sei que máis. Ai, quedei en branco. Oh. Ei, sí que funciona, Diego. Eu non tiña que estar aquí, como diceume este. Diego. Eu onde tiña que estar é como os colegas vendo Cinexin. Va que mola o Cinexin, mola. De nenos, facíamos sesións na vila. Eu apagaba a luz e empezaba a maxia. Pois cando xogaba eu, en canto se apagaban as luces, todos os tíos aproveitaban para meter man. Pura maxia. Pero é que cando non xogábamos éramos todo tíos, menos Lucía que tía. Ela sempre sentaba nas filas de atrás. En realidade nunca miraba para a pantalla. Agora que o penso, eu era o único que miraba para a pantalla. Eu apagaba a luz, Lucía, todo tíos, as escuras, dalle que te pego... No. ¡Oh! ¡No! No. Coñecen o chiste dos irlandeses? Eu non. É que botei moitos anos pensando que xogar o Cinexin era iso. Que vergonza. Pareces parva. Iso é xogar aos médicos. Xogar ao Cinexin limítase a ver as películas. E non sei por que lle das tantas voltas. Polo menos contigo xogaban os médicos. Comigo xogaban os xinecólogos. Miro deste xeito. Ti, polo menos, mentres se metía man, vi as películas que eu nin iso. Ana, que queres dicir? Ti de pequena... Pois sí. E ti que? Non tiñas veciñas? Sí, pero xogábamos os papás e as mamás. E Nada. Eu facía sempre o papel de papá que chegaba canso de traballar a casa. E mentre lle estaba a cea aos nenos, pois os demais papás axudabanlles as mamás a deitarse. Merda, sempre perdo mellor. Se debías estar afeito, non? Eu sou un miserable. Eu organizaba sesións de Cinexin que non eran máis catapaderas para que Lu se prostituíse. Sebas, non é culpa túa. Erades pequenos. E Lucía era un pouco lixeira de cascos. Vale, perdoa. Non é culpa túa, Sebas. Son cousas de nenos. son cousas normais. Non, non era normal. Eu cobráballes os outros nenos por ver o Cinexin. A min xa me extrañaba que viñesen sempre, aínda que non comprase películas novas. Sebas, queres dicir que lles cobrabas aos teus amigos por... Sí, por iso só viñan cando estabas ti. Sebas... Lu! Non me extraña que fosedes tan populares na vila. Vas a ir? Sí. Ah, que valor, non? Saír así, sen cartos. Sen cartos. Si recordo que ti máis o teu xefe me debedes un lote de pasta. Fran, Rosa contoumo todo. Ti perdiche la aposta. Pero que dis? Esa rapaza se me botou aos pés. Sí, e ti escapaches co rabo entre as pernas. Íame comer. Pero non a ligaches, así que perdiche a posta. Botouseme ao pescozo, se iso non é ligar. Para min non. Que pasa que quixen cortar a relación antes de que a rapaza se fixase ilusións. Non era cuestión de darlle a probar o mel e despois quitarlle dos labios. Fran, admite que Rosa pasou de ti. E que cando ela tomou a iniciativa, ti cagacheste pola pata baixo. Hola. Se viñas... Sebas... Que pasa que foi que fixen? Nada, non fixeches nada, pero o único que tens que fazer é explicarlle aquí a parvada de tua curma que quen gañou a aposta fun eu. Ti sabes que liguei a Rosa. Sebas, fala coa liberdade e coa sinceridade que te caracteriza. E acláralle a esta palominado que el non ligou con Rosa. É que tivo sorte de sair enteiro do sofá. É que eu penso que técnicamente foi un empate. Está claro que todo o que che ensinei non valeu de nada. Está desconfabulado? É iso mesmo ia dicir eu. Un momento. Pensade, que é o menos malo que vos pode pasar? Un empate? Vale, empate. Acepto, pero conste que é por non romper a convivencia desta casa.
A onde vas, Luz? É que expoñer os traumas en público ha sido superalos. E eu xa superei o meu. Entón, podemos facer o pase de Cinexin. É que estás disposta a facer un revival dos vellos tempos. Non te pases, De momento só vou ir ao cine. É moi tarde, non vas conseguir entradas. Non os preciso. Onte coñecín o rapaz que proxecta as películas. E ímola ver desde a cabina. Chao. Carallo, pero teu curmán, non? Sí, iso chamase tratamento de choque. Es un miserable. Destruícho o meu soño. Foi sen querer. Sí, claro. Agora vasme dicir que non pretendía ser chistoso. Non, eu só me limitei a contar a verdade. Como se contar a verdade resultase chistoso. Diego, a xente non ría contigo porque tes moita personalidade. Home, visto así... Non hai outra maneira de velo. Eu son un parmiño simpático e ti, O pois... intelixente intelectual, claro, por iso non funcionaba a parella, porque estábamos descompensados. Voume. Chao. Ana, estiven tan cerca de acabar o meu soño. O teu soño é estar tranquiliño na casa comigo e lendo o xornal. Aí tes razón. Por certo, Ana, teñoche que pedir desculpas. Desculpas por qué? Pero non sei, pero sempre acabamos as cousas en que eu che pido desculpas. Sí, pero non sei por qué non fixeches nada polo que te teñas que desculpar. Nin siquiera che dicen que tirar a zapatilla. Tes razón. Perdoa por pedirche perdón. Diego. Volvino a facer. Perdón. Diego. Digo... Fazme un favor. Cal? Podes sair un momentiño ao descanso das escaleiras? Grazas, Ana. Ti sí que me comprendes. Ei, apurade que checas subindo as escaleiras. Ai, que tío! Tu cariño, chico. Eu son un profesional da conquista e das apostas e vou no conseguir. Que xopa. Toma la casito. Lu, pero que che pasa co Cinexin? Era a ocasión perfecta para quedarme... Fighting. Hai que convencer a Raúl para que nos dé a outra oportunidade. Ai, mi madriña. Perdón. Non sei... Que pasa, Lu? Non nos recordas? Somos da Manta da Vila, os Vilas People. Así se fala. Arévalo, que te has feito un arévalo. Agora, se me permites, vou seguir ensaiando. Os vos... Casi me sale, Apurade que xa está subindo as escaleiras. Así non é, Fran. Puxeche a película do revés. Do revés, nós. Ai, Diego, non é para poñerse así, O que quero dicir é que non hai mellor para facer rir a xente ca un bolo... Unha cea íntima, e insisto, íntima, nunca fracasa para ligar a unha tía. Oh, claro que ti, hostia. Nunca fracasa. Vamos por aí. E atende. Seguramente ya vemos que ter que soltar para atrás. Quero
dicir que este local pois que lle falta un pouco de alegría, non? E nada mellor para estes casos que a un elegante espectáculo no se carallo dixe. Vendemos pipas, bolos, palitas. Bueno, a ver, que te preocupa aí.